Pasan 5 minutos da unha tarde, poñemos o foco agora nas redes sociais, nos influencers, na forte pegada que deixan na sociedade. Pero actúan sempre todos dun xeito responsable para tratar de que así sexa presentase o libro branco do influencer. Manuel Rodríguez García, vicepresidente da Asociación ICMedia Galicia, moi bons días. Moi bons días. Acompáñanos tamén Alberto Rivas, en representación dos influencers. Que tal? Moi bons días. Moi bons días. Bueno, un libro que fai falta, non? Dado en conta a situación que temos agora mesmo, e xera a pregunta. Son os influencers responsables nas redes? Bueno, en xeral, digamos que sí, que son responsables. Hai responsables, pois, quen fai unha foto subido a non sei donde, quen, bueno, quen marxina un sin teito, en fin, hai, pero o problema é que esas son as novas, pero o normal é que sexan como moi responsables e que son moitísimos, ademais, é moi, un sector tan amplio que é moi difícil facer unha xeración. O libro blanco pretende un pouco eso, como dar unhas pautas, é dicir, tampouco é encorsetar, non? Xa estamos demasiado regulados, me parece, non se pode comer non sei que, non se pode facer non sei canto, como para dicir, os influencers non podes ver, non, é un pouco de, pois, a ética, a profesionalización, en fin, eu a resposta diría que sí, son responsables. Claro, porque sodes conscientes da influencia que tendes en cantidade de milleiros de persoas? Sí, normalmente pues, hai que ser honesto cando pasas o teu traballo, o que compartes ten que ser cosas reales, e a veces tamén é certo que a noticia que salta é de unha persona entre un milleiro que fai algo que non debe, pero pasa en todas as cousas no día a día, entón, ao final, eu sempre digo que cando fago o meu traballo, pues, procuro ser honesto, compartir cousas reales e contar a verdade sempre. Pasa que falamos de franxas de poboación, como, por exemplo, os menores, non? Moi vulnerables. Sí, porque, ademais, entre os influencers, é verdade que ata o 17, 18, bueno, non hai unha... Pero esas son xente como moi vulnerable, efectivamente, porque se fixan ou falan de utilizan os influencers como, digamos, como modelos. Ao mellor, a partir dos 30 anos, xa o que se busque outra cosa, buscas como un líder de opinión, pero hai franxas moi vulnerables, efectivamente, aí, de imitacións, de vestir o mesmo... Claro, pero eso é perigoso, non? Por eso facía esa pregunta nada máis empezar, porque, claro, non imos a decir este é responsable, este non, pero de todos é sabido, non? Que siguen a modelos que falan de agresións sexuais, que falan de violencia, que eso existe nas redes, non? Hai retos virais moi perigosos que se están estendendo. Sí, esa era un pouco a idea tamén de ICMedia, bueno, ICMedia Galicia, que é, digamos, a institución de aquí, que elabora o libro blanco, é ICMedia España, que é unha institución que leva desde 2008, me parece. Bueno, conta con a axuda europea porque preocupa precisamente moito o tema da formación, o tema de... Eles chamanlle alfabetización digital, é dicir, para alfabetización de saber ver, oi, que estás vendo unha cousa que son unha salvaxada, o que dice ese señor son verdadeiras barbaridades. A veces tamén hai influencers, que non sei o caso de Alberto, pero tamén que non se consideran influencers, sino creadores de contidos. Pero, claro, depende dos contidos aí, porque a veces hai contidos que poden ser como moi peligrosos, bueno, peligrosos, ou por menos de cousas que dices, vaya animalada. Sí, algúns perigosos, estábamos los vendo agora mesmo, non? Deses retos virais, mira, aí está un coche en marcha, bailando ao lado do coche... Alberto. Pero, ao final, son noticias que destacan, pero, ao final, tes creadores de contido, porque, realmente, é o que facemos, e entón hai xente que fala de arte, de gastronomía. Eu falo, por exemplo, no meu blog de Alviento, falo de viaxes e de gastronomía ao redor do mundo, e entón, claro, eu me dirixo, normalmente, a un tramo de poboación de maiores de 30, 30 e tantos, en diante. Entón, claro, eu comparto contidos de turismo, de gastronomía, de estilo de vida, e entón, claro, eu, cando vexo esas imágenes, evidentemente, non teño nada que ver con ese grupo. Pero pasa moitas veces tamén, cando dís, oye, pois de que é a culpa? Da cale comparte os contidos? Porque a veces, claro, pois as redes como Facebook ou Instagram ou que sea, posiciona ese tipo de contidos por engagement porque o público busca ese tipo de contidos. Entón, a veces, claro, que busca o público? La noticia rosa e lo escabroso ou algo máis cultural e contido máis específico? Entón, claro, moitas veces, se o público clica encima dese enlace 3.000 veces, a rede social entende, a plataforma entende, que iso é interesante para o público.
Entón, por eso se destaca máis. Pero que perigoso, non? Supoño que ese libro falará tamén disso, pero que perigoso. Sí. O sea, destácase o que é o violento e o máis gamberro, e entón sigue aí na rede promocionándose máis. Claro, claro, é que ese é precisamente un dos objetivos, digamos, de Icemedia Galicia, esa conexión con pais, con colectivos educativos, con colexios, tal, non pa pechar nada, sino pa formar, é dicir, que sepades que este vídeo ten estes contidos, ou este influencer ten estes contidos, quer dicir, esa formación, que sea, seguir a un youtuber creo que non ten un libro de instruccións, nin tampouco os que os vemos, non? Entón, seguilo, pero sabendo o que supón. E iso que o sepan os pais, os profesores, porque a veces os profesores tamén lhes pode vir un rapaz con non sei que dizer, a como se forma un pai, un profesor, para os pais que nos estean vendo, a vos, tíos, como se forman? Que lles decimos? Claro, é que esa é a cuestión de que os pais saiban que influencers siguen ou que contidos ten aí nesa rede, que ao final, bueno, en España creo que hai alrededor de 8.000 influencers que viven de eso, son profesionales, tal. Hay, me parece que por con menos de con más de 1.000 seguidores, alrededor de 1.000 seguidores, 130 y pico mil, que decir, hay muchísimos, pero y hay muchos que merece la pena seguir. Yo pienso que es un poco como dos libros, ¿no? Es decir, cuando un libro no se gusta, pues deixo. Cuando un influencer es nocivo, claro, é un conxunto que hai que formar, que teñen que saber o pai, teñen que saber os profesores. E logo aclarar, ti eres influencer, Alberto, pero vívese, quer dizer, hai moitos nenos e nenas que din, eu de maior quero ser influencer. Claro, digo, pero detrás hai moito traballo, pero igual que, por exemplo, ti podes decir, oye, pues eu, no teu caso, traballas na televisión, claro, ti non chegas aquí e sentaste aquí e recolles a todo unha hora e marchas para a tua casa. Pois igual, que todos sabéis que faz, igual que ser cociñeiro. Ser cociñeiro non son 2 horas de traballo, son 8 horas, pois é igual, ao final, no meu caso, por exemplo, eu fago unha viaxe, logo redacto os contidos, subo a web, edito as fotos, sabes un pouco de todo. Entón, ao final, detrás hai moito traballo. Todo o mundo que tenga un teléfono na man pode conseguir posicionarse nun mercado. Calquera de nós, con un teléfono, mañán faz unha foto, un vídeo, que se volve viral, e pois, de repente, xa chegas a un punto. Entón, ao final, e como se forman os pais? Pois, en principio, pois, tendo control dos seus nenos, pero como toda a vida. Claro, si toda a vida ti salías á rúa e teus pais non sabían con quen andabas, pois, ao final, claro, pois, isto é igual, digo. Claro. Pois, bueno, pois, imos a tomar libros como estes de referencia para facer un bo uso das redes sociais. Manuel, Alberto, moitísimas grazas por acompañarnos esta mañá. Un placer. Graciñas. Gracias.